Boas tardes, benvidos e benvidas ao Salón de Plenos do Concello de Lalín. Hoxe é un día especial. Un día no que esta institución quere devolverlle a un dos nosos veciños en forma de gratitude o moito que recibeu de él. Recoñecer o traballo, a entrega e a vida dedicada ao servicio público dun home que marcou a súa maneira e dende o seu posto de traballo a fisonomía do noso Concello e da nosa comarca. Para comezar este acto, imos a escoitar o himno de Lalín a cargo do gaiteiro Plácido Rozas. Pregolles que se senten para seguir este evento. Moitas gracias, Plácido. Voltaremos a escoitalo para o remate do acto. Dicirlles que hai persoas cuxa pegada nos territorios que habitan é tan fonda que resulta casi imposible concibir esos lugares sen o traballo que fixeron ao longo dos anos. Neste caso, o rural alinense que tan ben coñece o homenaxeado de hoxe non se parece en nada o que coñeceu cando chegou, destinado a Lalín en 1974. Don Manuel Prado Gabaldón é, sen ninguna dúbida, unha desas persoas para Lalín e para toda a nosa comarca. Non son eu quen vai a dicir en que ano naceu ou os anos que ten Manuel Prado, porque Prado Gabaldón mantén o mesmo sorriso, o mesmo porte e a mesma mirada curiosa de aquel xove que parteu da Rúa Nova de Lugo para Valencia para estudiar a Enxeñería de Medio Rural. Aínda que lucense de cuna, chegou aquí por decisión propia, e iso di moito de él. Cando en 1974 a Administración abría en Lalín unha das 3 primeiras oficinas comarcais de infraestructuras agrarias de toda España, xunto coa de Alcañiz e Luarca, o xoven enxeñeiro Manuel Prado traballaba en Huerca Lovera, en Almería, un municipio de perfil rural moi semellante ao noso, prestando servizos de enxeñería para o Ministerio de Agricultura. Podería terse quedado ali, ou marchado a calquera destino mellor comunicado, pero non, solicitou expresamente o traslado a Lalín, elixeu o noso Concello. E esa elección axudou, dun xeito e doutro, a cambiar a fisonomía do noso rural. En nada, como lles dicía, se parece aquel rural alinense ao que coñecemos hoxe en día. Dende aquel 1974 ata a súa xubilación en 2016, os últimos anos xa como enxeñeiro xefe, Don Manuel consagrou máis de 40 anos da súa vida profesional ao desenvolvemento de Lalín e da súa comarca. 40 anos que representan, en palabras del mesmo, unha auténtica revolución que permiteu a transformación do agro. E constelles a todos vostedes que non é unha exageración. Baixo a súa participación colaborouse na apertura de máis de 1000 kilómetros de pistas rurais. Imaginen iso. 1000 kilómetros de camiños que antes non existían, que uniron parroquias illadas, que levaron os produtos do campo ao mercado e que permitiron que os veciños e veciñas chegasen ata a súa propia casa. El mesmo describía, como dixo no seu momento nos medios de comunicación, unha tela de araña
conectando Lalín con Rántea, Ventosa con Carballeda, Bustelos, Zobra, ata chegar a cada recuncho da comarca. Pero non quedou aí. Construíronse pontes, casi unha vintena, depósitos de abastecemento de auga, campos da festa, centros sociais nas parroquias. Tenderonse liñas eléctricas a núcleos que aínda carecían delas. Houbo parroquias onde se resistiron os veciños a que chegase a luz eléctrica, porque dicían que atraía o raio. E foi don Manuel que en moitas ocasións tivo que convencelos con paciencia, pero sobre todo con respeto. E aquí chegamos ao que quizás define mellor a don Manuel Prado Gabaldón máis aló da súa competencia técnica, a súa extraordinaria capacidade humana, a súa bonomía e o seu don de xentes. Nun territorio como o noso, onde cada leira ten historia, onde cada marco de pedra é case un membro da familia, onde as parcelarias poderían despertar desconfianzas e resistencias perfectamente comprensibles, a habilidade para escoitar, para explicar, para negociar con respeto foi tan importante como calquera plano ou cálculo de enxeñería. E don Manuel tiña e ten esa habilidade en grau excepcional. A oficina de Lalín que durante anos comandou Manuel e traballou xunto a Luis Pérez Fernández, Lucho Mistal, Antonio Lino Veloso ou Isabel García, converteuse co tempo nunha referencia de proximidade que ia moito máis aló das súas funcións estrictamente técnicas. Dicía, parecíanos ás veces un consultorio médico, lembraba na prensa cando se xubilou, sobre todo os venres cando coa sala chea de veciños que pedían cita estaban agardando a ver o que lles dicíamos, porque ali atendíase a todo o que chegaba, tramitábase, asesorábase, orientábase e facíase sempre desde o trato humano, desde o coñecemento profundo da idiosincrasia de cada parroquia. Desa entrega dan fe tamén os que traballaron o seu carón e os miles de veciños e veciñas que ao longo de décadas atoparon nel non só un funcionario eficiente, senón unha persoa de confianza, alguén que coñecía o nome de cada quen, que entendía as particularidades de cada lugar e que nunca escatimaba o seu tempo nin a súa axuda. Don Manuel Prado Gabaldón tamén foi testemunha protagonista da transformación tecnolóxica do seu oficio, desde as calculadoras de manivela e o calculista, o funcionario cuxa misión era facer os cálculos, até as ortofotos, a fotografía con GPS ou a xeolocalización. Mesmo foi o home que trouxo de Melilla a primeira calculadora electrónica á oficina. Gastaba moita pila, decía, pero facía cálculos de trigonometría e era unha maravilla, comentaba na prensa. Foi quen soubo adaptarse a cada nova ferramenta sen perder nunca o máis importante, o contacto coa xente. Hoxe, xubilado, segue a pasar pola oficina a botar unha man ou a asesorar os novos. Segue a ser a enciclopedia viva dunha parte da historia do Lalín rural e da súa comarca, porque don Manuel non é só o que fixo, é tamén o que é un home bo, cordial, entregado, que elixeu este lugar e a esta xente como os seus, e que durante 42 anos honrou a selección con traballo, con dedicación e con unha humanidade fora do común. Por todo isto, hoxe o Concello de Lalín, a Corporación Municipal e todos os que estamos aquí reunidos, queremos decirlle a don Manuel gracias, gracias de corazón. É agora o momento de que se faga efectivo o recoñecemento que hoxe lle tributamos o alcalde don José Crespo Iglesias vai a facer a imposición do 5º Concello de Lalín e a entrega dos obsequios institucionais a don Manuel Prado Gabaldón.
momento no que o protagonista deste acto toma a palabra, porque nada do que aquí se diga sobre el pode ter o valor do que el mesmo quere compartir connosco. E se algo facía e fai ben Prado Gabaldón é conversar. Toma a palabra don Manuel Prado Gabaldón. Boas tardes a todos. Iba a falar sin ler, pero teño medo que a emoción se me queda o disco duro parado. Non te falo. Por iso, desde que paramos. É cortito, non vou dar moito. Gostei de falar máis cousas, pero vou dar unha idea así de... Vou contar con iso. Estimado alcalde, membros da Corporación Municipal, a todos, autoridades presentes, compañeros, aunque tamén, amigos e familiares. Todos están aquí. Un grupo de amigos e familiares. Sobre todo amigos. En primeiro lugar, quero expresar o máis sincero agradecimento ao Ayuntamiento de Lalín por este reconocimiento tan especial. Non é habitual que alguien reciba un homenaje en el salón de plenos, y esto me conmueve profundamente. Cuando empecé mi carrera como ingeniero facultativo de medio rural en la oficina de IRIDA, de Lalín, IRIDA era un instituto que había, que era el Instituto de Reforma y Desarrollo Rural, que dependía del Ministerio de Agricultura de Madrid. Dice que sigo de la porra, sí. Fai máis de 40 anos. Vine para aquí concretamente no ano 74. Colleron vocación da MBA e empecé a traballar nos 75. A Galicia rural era moi diferente a que hoxe se conoce. A oficina de Lalín foi creada por un decreto do ministro IRIDA que a declarou de utilidade pública e interés social. Esa declaración foi virtude dunha lei que era a lei do IRIDA, do Instituto de Desarrollo Agrario, de Reforma de Desarrollo Agrario. Esa lei ainda sigue en vigor porque estou dicindo que sigue unha letrada, porque as leis posteriores da Consellería, cando nos pasamos a autonomía, se fixeron que non están reglamentadas. Entón, todo o que diga esta lei que non contradiga o que di a lei autonómica, podes usar resolucións administrativas e incluso legais. Dice que sí, o sea que confirmado. Vale. Esta oficina era un punto de referencia para miles de agricultores y ganaderos que buscaban orientación, apoyo y soluciones a sus problemas cotidianos. Durante estos años he tenido el privilegio de trabajar en la implantación de infraestructuras que hoy damos por sentadas. Hoy están los caminos feitos, pues están feitos. Todo sempre. Cuando se creó un mundo, os caminos quedaron aí. Non, nunca facemos. Se me permites, facer un inciso aquí, podo facer un inciso. Este é de cosecha propia. O inciso porque é unha anécdota, porque sodes moi novos todos, bueno, todos, algún máis que outros. Naquela época do ano 74 que empezamos aquí, no 73, que se empezou aquí, hasta o 82, que se pasou a comunidade autónoma, non? Foi o 82, sí, no 82, éramos un organismo estatal, traballábamos con medios propios, é dicir, tiñamos maquinaria propia, viveiros propios, fábricas de pescadicados propios, tiñamos todo o material propio, non había que contratar a nadie, tiñamos todo nos para facer. Facían esas obras, que ahora non se fan, que esa letra facían por administración, ti te lembras deso? Estarán dos manitos romanos, supoño. Facían por administración, pero isto non queda, que facíamos as obras, facíamos un proxecto, mandábase a Madrid, aprobábase, e dice, ala, a facer. Canto hai? O que faga falta. Aí tens máquinas e medios para acabar o traballo ese. Vale, eso era así. Hasta o ano 82. Vale. Nós cando chegamos, por aquí teño máis cosas escritas, pero vou a falar mellor, porque a mellor tamén me gusta. Cando chegamos aquí, o primeiro que fixemos
foi mirar, a liga era un pouco moi ben comunicado a nivel radial, tiña carreteras para toda Galicia, pero vimos que había unha zona que dice, coño, aquí non hai nada. Era unha zona moi productiva a nivel agrícola ganadera, que toda a zona central entre a carretera de Lugo e a carretera de Cruces. Regufe, Erbo, Sello, todos os sitios. Eran moi buenos, pero non había carretera. Entón, vamos a facer unha radial tamén, desde Lalín hasta o final de toda, a Langolada hasta Brántiga. Efectivamente, empezamos no rodo, que hubo que se echar a calle, empezar por vecinos, e depois empezamos a facer con maquinaria propia, a facer o que chamamos peixanos, que dicíamos aí outro que sabe aquí, que creo que coñece, que estaba dicindo que o pai tamén se acordaba, o que dicíamos peixanos a derrota, é dicir, colleu o terreno primeiro. Era a derrota, o terceiro a destroza, pero bueno, era colleu o terreno. E fixemos 16 km e medio de camiños desde Lalín a Brántiga, sin ter que expropiar nada, todo concesións voluntarias de terreo dos veciños, todas, son voluntarias, facendo pontes nos ríos, incluso no Arnego, ao final, un ponte grande, que viñeron hasta ver un ingeniero de camiños de Madrid, porque nós non podíamos de máis de 6 metros, viñeron porque aquel era de 6 metros de vigas, e viñeron de Madrid. Fixemos esa carretera, con maquinaria propia, como 12, pouco a pouco, hasta que chegamos a Brántiga. Entón, ainda se me acorda que estaba chegando o río Arnego, e veñen os vecinos de arriba, e dicenme, hola, que? E non nos queda sin vista, non? Tiña un carreiro de 2 metros e medio, non era máis. Un lugar que chaman Xirón, nunca non ido a falar dele. Alá arriba estaba. Bueno, pois, como era poder estación, aparte de facer a carretera general, fixemos tamén o acceso a Xirón. Quedaron encantados, claro, quedaron con servicio. Bueno, e despois vimos tamén que había unha zona, que digo, esta zona, aquí está abandonada de todo. Aquí a zona todo do Candal. Busteros, Zobra, Hueso. Unha zona que é a zona de Vilatuxe, incluso tamén. Estou me lembrando dun amigo que morreu, que é Luis Iglesias, que daquela época era que máis se manxaba por ali. Tiñan un problema que querían traer auga para Vilatuxe, desde a Saborida, e non lles daba o nivel. Entón, tuvemos nós que facer un levantamento topográfico para ver, para perder de carga, e dice, chega-se sustinha, pero chega-se, tens que dar unha tubería de menos de 7 centímetros, 47 milímetros, non fan. E chegou a auga ali. E por dicir, hai un lugar aí que ten que dar a volta do carga para chegar ali. Cales? Zobra, digo, de cuño. Iban a dar por a Saborida, por arriba. A carretera iba por unha parte, entraron por Ourense, iban de Pontevedra a Ourense, a Carponizo a Ourense e a Zobra outra vez, porque por arriba. Entón, dixeron, había que facer un camiño tamén de Vilatuxe a Zobra. Vale, vamos a verlo. O primer problema que encontramos o cura de Vilatuxe. Pois vamos a cruzar as fincas da rectoral, os padros da rectoral. Dígame, claro, a ver, nós facemos chalés, gratis, pero tenes que dar un terreno para facelo. Bueno, home, pois hai que facelo, estaban impresionando dun lado do outro, non se acorda nisso, claro, impresionando tamén, porque ele tiña ali os prados do rectoral, e foi unha pontella ali, bueno, e fomos facendo. Porque descubrimos que entre Vilatuxe e Zobra estaba tan moa, que tamén estaba sin camiño. Chegamos a Zobra, cas máquinas, a cabo do tempo, dicenme un que chaman que era carteiro Taboada, non se acordaban deles, son que se acordaban de Taboada, non? Dice, está ben que viñase aquí, pero había que chegar a Trigueiro, ali tamén. Bueno, coño, a Trigueira, sí, porque ali fai falta, eran unhas minas que había de Wolfram, ali había un sitio moi bonito, con unha presa, con cascada, era bonito tal. E, bueno, vamos a ver a foi a Trigueira, metimos as máquinas, aquí un plegadorino medio, que non había máquina para levar. Voladora de dinamita, que agora non deixan. Verdade, te acordas que voláramos. Fimos unha trinchera de uns 5 metros de fondo con dinamita. Chegamos a Trigueira, o mellor se estou dando un momento, non dicían, para, sí. Para, dicen que para. Bueno, pues espera que cheque un poquinho máis, que chego sin el destino. Ao chegar ali a Trigueira, estábamos nas máquinas para depois da voladura, que máis en Trigueira, e vexo que pasaba un coche branco con unha señora que levaba rapaces. Isto onde cae lá, porque ali non hai nada. Ali non van con rapaces, con un coche branco, todo terreno branco. Non digo que é, pero sabes todo o que era. Que tamén era carteira, tamén. Outra carteira está na carteira.
E levamos rapaces do colexio de Lentuxe a dous lugares que había despois do río. E hai algo de la Rín aí? Sí, era Porto Martín e a Meixedo, me acordo. Non podía falar a mitad xente aquí, non sabía nin que existía. Bueno, dixen, pois vamos a ver o que hai ali. Tímonos unas rodas, dixemos, vamos a ver o que hai. Tímonos unas rodas, había unha pontella de madeira feita con travesas do tren, metimos, o río era alto, empezou a temblar todo, o suelo, as garantías, digo, isto vai caer todo, tira para adiante. Tirou para adiante, estaba ali Porto Martín a Meixedo, pero dicíame, que nós sentímonos de soltero de Montes, por Monte Coco. Que era así, porque se ven por arriba, non? Digo, coño, non vai ter salir, sí, nós aquí na Lindia, pero se non fai eso, estupendo. Bueno, vale. Salimos por Monte Coco, este soltero, nunca vi tantos perdizos como ese monte, por certo, naquela época parecían galiñas, no monte, estaba cheio de perdizos. Había un que era tan usado, parece que era un médico que dice, non, que te ali fincas, pero un coto, privado, non sei que, había moitísimo perdiz. Sus olleres, que gracias a Filipe, ese era. Xa foi tanto tempo. Bueno, total que fixemos eso, non vou rear máis, senón, e depois temos que facer unha ponte nova, porque a ponte vella non valía, entón fixemos a nova, e deixamos a vella para que se viera como era, ainda está ali a vella sin facer. Podes facer a excursión que os echara un coche perfectamente. Vale, bueno, non le máis. Durante estes anos he tenido el privilegio de trabajar en la implantación de infraestructuras que vamos presentadas. Son caminos rurales que conectan lugares entre sí, fincas con mercados, puentes que salvan ríos y regatos, concesiones parcelares que permitieron modernizar las explotaciones agrarias y otras muchas cosas más. Cada uno de estos proyectos representa horas de trabajo en campo, reunión con propietarios, trámites administrativos y sobre todo la voluntad de mejorar las condiciones de vida de quienes trabajan la tierra. Nunca he creído en el trabajo individual. Lo que logramos en esta oficina fue fruto de la colaboración constante con todos los organismos oficiales implicados en su momento, y en este momento también. El IRIDA, el Ministerio de Agricultura, la Xunta de Galicia, del Pueblo, el Poder de Pontevedra, el Ayuntamiento de Lalín, en especial los concejales de área, que eran los que más colaboraban con nosotros, pero también, esto es fundamental, con los propios agricultores y ganaderos de Lalín y su comarca, el que más colaboran en ellos. Ellos fueron mis mejores maestros. Me enseñaron que detrás de cada hectárea hay una familia, que detrás de cada camino hay un esfuerzo diario, y detrás de cada puente hay la esperanza de poder comunicarse y sacar adelante lo que la tierra ofrece. Lalín tiene una vocación agrícola y ganadera que se respira en el aire. Con más de 20.000 habitantes, es un municipio y ciudad que entiende el valor del trabajo bien hecho, de verdad, del respeto a la tierra y de la solidaridad entre los vecinos. Esto es importantísimo. He tenido el honor de formar parte de esta comunidad durante tanto tiempo que ya no puedo imaginar mi vida sin ella. El cocido de Lalín, las ferias quincenales, las fiestas patronales, las jornadas técnicas en el campo, todo forma parte de mi historia aquí. Y sé que muchos de vosotros habéis compartido conmigo momentos difíciles y alegres, y por eso este homenaje es tan significativo. Este reconocimiento, aunque va dirigido a mí, pertenece a todos los que trabajaron conmigo en la oficina inicial de Medida y posteriormente en la de infraestructuras agrarias. A los técnicos que hicieron posibles cada proyecto, a los administrativos que gestionaron cada expediente, a los contratistas y operarios que pusieron manos a la obra en cada estructura, a las sucesivas jefaturas de Pontevedra que siempre apoyaron esta obra, esta oficina tan singular. Siempre la apoyaron, eso es verdad. Lo voy a repetir porque es verdad. A todos los gobiernos municipales desde aquella época, que siempre prestaron una total colaboración. Me acuerdo del padre de Rafa, por ejemplo, era un gran amigo. Había pues una cosa curiosa, no sé si esto lo puedo decir. Nacimos el mismo día, del mismo mes y del mismo año. O sea que, vivíamos un mundo juntos. Mañana, el 21 de abril de 50. ¿Esa, no? No, pero bueno, casi. Casi. Meu pai é de febrero. En febrero, usted me queda no 50, si te estoy quedando no 50. Repito, los gobiernos municipales que siempre apoyaron en la total colaboración, siempre, en todas las fechas. A todo el personal, tanto técnico como administrativo del Concello, que siempre colaboraron. Veo aquí a Pepe Varela, un montón de gente por aquí, no menciono porque siempre se queda alguien. A los pedáneos,
a las juntas vecinales y a las empresas tanto públicas como privadas que los afiliados. Sin ellos, nada de esto habría sido posible. Pero si hay algo que me ha sostenido durante estas 4 décadas, ha sido el apoyo incondicional de mi familia. Y hoy quiero hablarles de ellas porque son el pilar de todo lo que he podido construir. Mira que é raro velo emocionado, ser con ese sorriso, vamos a dar un poquinho de tempo para que retorne a esa intervención. Gracias, Mira. Mi mujer Maribel, que está aquí presente, licenciada en Ciencias, dedicó gran parte de su vida profesional a la enseñanza y durante años tuvo una academia de bachillerato donde formó generaciones de jóvenes, muchos de ellos procedentes del rural y otros que no, pero muchas generaciones. Aquí hay gente presente que fueron alumnos y algunos de ella. Ella entiende como nadie la importancia de dar oportunidades a quienes viven en el campo, de tender puentes no de piedras sino de conocimiento para que los chicos y chicas de nuestras aldeas pudieran acceder a la universidad y a un futuro mejor. Su labor complementó a la mía de una manera silenciosa pero fundamental. A mis hijas, Silvia e Isabel, que están aquí, les transmitimos desde pequeñas el valor del trabajo y el compromiso con esta tierra, y ambas han sabido encontrar su propio camino. Silvia es licenciada en farmacia y hoy trabaja también vinculada al mundo agroganadero. Desde su disciplina aporta su grano de arena a este sector que nos une, recordándonos que la salud vegetal y animal, la calidad de productos y el bienestar de nuestras explotaciones son piezas de un mismo rompecabezas. E Isabel, que también es ingeniera de medio rural, ha querido seguir mis pasos y hoy trabaja como funcionaria en esta misma oficina donde yo pasé tantos años. Verla aquí, continuando el trabajo que yo inicié, es para mí el mayor de los legados. No hay mayor satisfacción que ver con los valores que hemos transmitido en familia en cuanto a su reflejo en la siguiente generación. Porque al final, esto es lo que somos, una familia comprometida con el rural gallego. Cada uno desde su trinchera. Maribel desde la educación, Silvia desde la profesión farmacéutica, Isabel desde la ingeniería y yo desde la administración. 4 formas de servir a esta tierra que nos ha dado tanto. Gracias a las 3 por hacerme quien ahora soy. Cuando miro atrás, veo mucho más que infraestructuras construidas, veo vidas mejoradas, familias que pudieron seguir trabajando en la tierra gracias a mejores condiciones, jóvenes que decidieron quedarse en el mundo rural y que dieron oportunidades. El sector primario gallego ha cambiado mucho en estos 40 años. Ha habido avances tecnológicos importantes, cambios en las políticas europeas, transformaciones en los mercados, pero lo esencial permanece. La tierra sigue siendo fuente de vida, de identidad y de futuro para Galicia. Quiero terminar, ya no te de más, porque si no, yo hablo mucho también, que es un problema que tengo. Quiero terminar diciendo que este homenaje no es un punto final, sino un reconocimiento a un camino recorrido con ilusión y compromiso. Si algo me llevo de estos años es la certeza de que el trabajo bien hecho con dedicación y colaboración con otros, siempre deja huella. Gracias al alcalde y a toda la corporación municipal por este gesto, todos. Gracias a la ley por acogerme y convertirme en uno más. Y gracias a mi familia y amigos por acompañarme en este día tan especial. Que la tierra siga siendo generosa con todos nosotros y que las nuevas generaciones encuentren en el mundo rural un espacio de oportunidad y realización personal. Muchas gracias. Don Manuel, queda agora para vostede unha honra que poucas persoas teñen no noso Concello, a de plasmar a súa asignatura e a súa dedicatoria no libro de honras de Lalín como testemunho permanente do recoñecemento desta institución. Decirles, mentre se escribe, que están presentes con nós, con esta homenaxe, algúns dos alcaldes que compartiron
traballos desde as corporacións municipais, o caso de Eliseo de Rodeiro, de Jesús Emilio de Cruces, do propio alcalde Crespo aquí en Lalín, e concelleiros que compartiron tarefas de traballo, de organización durante moitos anos con el, como o caso Antonio Rodríguez ou Camilo González, que se encontran entre o público seguindo sen dúbida o que é unha homenaxe merecida e, desde logo, para transmitirlle o cariño que todos eles lle tiñan durante o seu traballo a don Manuel Prado Rabadón. Seguro que escribindo é máis breve que falando. Rematada esta asignatura, para pechar o acto institucional desta homenaxe, toma a palabra o alcalde de Lalín, don José Crespo Iglesias. Antes vai ler a dedicatoria. Mira, con teu permiso, vou ler a dedicatoria. Adiante. Que está escrito aí, queda para a posteridade. Non sabía que poñer, non quería que falarlo en corto, pero o que puse foi que o meu maior logro foi ver crecer o que axudei a construir. Nada máis. Querido conselleiro, membro da corporación, tanto do goberno como da oposición, por voceiro da oposición, Antonio, xefe territorial de Agricultura, compañeiros como alcalde de Ozón, exalcalde de Rodeiro e de Vila de Cruces, que traballastes con Manolo Prado e que hoxe quixestes estar aquí nesta pequena pero sentida homenaxe. Amigos todos, a verdade é que ver o salón de plenos así tan cheo non é habitual. Iso quere decir que Manolo Prado que ten moitos de vos amigos que queren estar con el un día que lle facemos un agasallo que era unha deuda que tiñamos con el. 40 anos que relataba el non son casi nada, pero desde que chegaches aquí pasan rápido, pasan como un lostreo, casi non te enteras de como pasa. Eu non vivín esos primeiros comenzos, pero si Camilo os viveu probablemente con el, e despois máis tarde Antonio Rodríguez, e a verdade é que teño que decir que Manolo Prado é un deses grandes exemplos de xente colaborativa, xente que o que quere é sacar as cousas para diante. Non é un funcionario, non era un funcionario ao uso, os funcionarios típicos que hai nas distintas administracións, que vai pasando os días, é o que quería sacar proxectos para diante. E eu me lembro de reunións no meu despacho donde nos sentábamos ali alrededor dunha mesa, eran outros tempos onde se podían facer as cousas non de outra maneira, pero si máis sinxelas. Hoxe complicouse moito, con tanta burocracia, eu non sei se en algún aspecto iríamos para atrás. Eu non digo tanto como daquelas cando empezábamos, cando collías un proxecto, mandábalo a Madrid e xa estaba, non había problema, non digo tanto, pero tamén sí que digo que agora é pasarse. Agora mesmo pasa máis tempo tecendo para proxectar unha cousa que a despois facéndola. E cando pensas facer unha cousa, tens que pensala con moita antelación, porque executala, os prazos que se baixan agora, pois ás veces xa morreu o conto. Co cal, ás veces, cando ves que esta burocracia basicamente é necesaria en parte, pero non tanto, que impón Europa, ás veces, crees que este atasco monumental no que ás veces estamos metidos non é algo que debemos intentar poñerlle arreglo entre todos. Querido Manolo, ti eres un home bo e xeneroso, e nós tiñamos unha deuda contigo porque a xente boa, cando pasa a xente boa polo teu concello, é de ben nacidos e agradecidos, e queríamos che rendir unha pequena homenaxe. Eu algún día dixencho, pero nunca foi collendo vez, hasta que un día me cansei de pensalo, e xa vamos reunín ao grupo e xembramos que lle facer unha homenaxe a Manolo Prado,
porque creo que é desas persoas que pasaron por la liña que deixaron unha fonda huella, porque o rural de Lalín é da comarca do Deza, coñécelo como se fora a túa casa. Eses lugares que mencionas de Zobra, abrir aquelas pistas cando alá o primeiro ou ir a Pardesoa, que se lle puxo a luz xa en democracia, e os porcallos, a verdade é que Lalín é un concello demasiado extenso, se non fora por persoas como Manolo Prado non hubiéramos aproveitado tanto os recursos estatais como se aproveitaron naquele momento. Así que moitas gracias polo teu bon facer. Moitas grazas porque colaborache sempre con todas as institucións nas que che tocou convivir. Os concellos, supoño que igual que facías con Lalín, faría con Vila de Cruces, con Silleda, con Rodeiro, con calquer outro da comarca do Deza, como testigo un efeito de que estén aquí os seus exalcaldes. E despois, a parte deso, de ser un gran profesional na túa materia, pois hai a parte humana que non é menor. Ao largo de todo este tempo sempre xurden dificultades que ao mellor non contas con elas. Hoxe Prado sería imposible facer unha carretera como a de Brantega sin expropiar, porque con aquilo, daquelas tamén, pero agora cada un ando a seu, menos eu cando o meu, que decía un alcalde, conseguir algo, que che donen algo para facer algo público, realmente é unha operación de risco. Eu creo que xa non vale a pena intentar, porque senón, cando che parece que vai indo a cousa, chega ao final alguén que di, eu non deixo, o cal xa hai que facer todo o proceso, entonces é mellor empezar o proceso e despois, se ven polas boas, pois ven polas boas, pero senón xa está escomenzado. Así que sepades todos os que estades aquí, coñecedelo, por lo tanto non vos conto nada novo, e despois desa mención que fixo o relator aquí da biografía do Manolo Prado, inda que el naceu en Lugo, pero despois acercouse para un sitio mellor, porque eu acordo que cando iba para Lugo, chegabas ali ao Picato e vías, e para comer Lugo, había un cartel grandísimo que había sido Sánchez Carro, e para comer Lugo, era un sitio que tiña má fama de comer. Entón, agora cando eu discuto con meus colegas de Lugo, dixo, valle, eso ganamos vos os relatos de Lalín, porque agora Lalín, para comer, hasta eles que dicían que tiñan un mellor cocido co noso, agora xa se centran en decir, bueno, o noso tamén é bo, porque o de Lalín é excelente. Así que viñaches para Lugo, pero tampouco fixeches tanta maravilla, porque non somos do Obispado de Lugo, tampouco te marchaches para un sitio moi longe, porque Lalín somos administrativamente de Pontevedra, facemos vida con Santiago e somos do Obispado de Lugo. Só nos queda por conquistar algo de Ourense e despois xa estamos no medio das 4 provincias e podemos ir para onde nos dé a gana. Por lo tanto, querido Prado, moitas gracias pola túa bonomía. Moitas gracias polo traballo que fixeches en primeiro lugar. Logo, pola túa bonomía, porque eu creo que en Lalín non coñezo a ninguén que che queira mal. O cal non é fácil no mundo que corre. Así que iso dice moito a teu favor. E nos sentimos orgullosos de ser amigos teus, de haber traballado contigo, e este pequeno homenaxe, que é simplemente algo que che tributamos porque o mereces, queremos que che valga un pouco para decir, como dixeches ao final do teu discurso, que se non me lembro mal, era que vin medrar as cousas que fixen ou algo así. Non é fácil, eso non o ven moita xente. Por lo tanto, que sepas que eres un privilexiado de que sementaches o que sementaches, pois de algún xeito recollíchelo e recollelo froito, e ese é un motivo de satisfacción máis grande que pode ter o ser humano. Así que xa ves que tes moitos amigos, tes unha gran familia, que vos levades todos moi ben e que vos queredes moito. Aquí en Lalín, xa ainda que naceras en Lugo, eres un lalinense máis e a partir de hoxe xa eres un lalinense ilustre. Así que moitísimas gracias, Manolo, disfruta do que che quede de vida e que desde logo que seguimos contando contos moitas veces que nos vexamos por aí e seguir disfrutando deste Lalín que fixemos entre todos, que non é pouca cousa, porque Lalín hai 40 anos era un sitio máis ben comunicado aquí no centro de Galicia por carretera nacional, pero o resto, pois, o que medamos en 40 e pico de anos está aí para ver. E hoxe, en algunhas cousas, pois, somos unha referencia gracias ao esforzo que fixo todo este povo, que é un povo que se sinta orgulloso de si mesmo. Así que, querido lalinense de adoción e de corazón, moitas gracias polo teu labor e seguiremos nos vendo. Moitas gracias a todos por a
pedirles agora a todos que se poñan en pé para escoitar o himno de Galicia que pecharemos coas... Non, a ver, sobre dúas cousas, que o que falaba de complicada que a administración que hai ahora. Cando nós empezamos, había a administración dos corpos, o que chamaban administrativo, que era o que facía papeles, e o que era facultativo, que era os que facíamos os proxectos e as obras. Era o que había, entón sempre se amañaba todo. Pero empezou a nacer unha nova especie na administración, que nós chamábamos, sempre de broma, entre comillas, o corpo dificultativo. Ai, madre! E non digo quen, pero foi así. Vale. E hai no, e vai medrando. E ese había que intentar mirar un poquinho. E outra cosa que fala ele, que falaba o alcalde de los camiños, que era a cesión gratuita, a cesión que daban os camiños, sempre facía moita gracia. Ainda hai hoxe lugares que estaban pensando quen carallo foi, porque sempre todo o mundo dicía, cando chegamos por non quedar mal, dice, no, eu, se damos de más, eu dou. Vale, se damos de más, eu dou. Era a frase típica, todo o mundo daba, se damos os outros. Pero a veces non había o que empezaba, digo, me cago, como facemos? E teníamos un truco. Teníamos unha máquina pequenininha de cadés que era unha conocida Caterpillar 955, era unha máquina de cadés pequena con un caza. E dicemos, aquí este camiño hai que abrilo, e entonces o lunes, tan pronto salga, hai o luz do día, dice o contratista, mete ali a máquina, e empeza a facer o que chama a derrota, tirando muros para arriba e outro tanto para baixo, pero rápido, nunha hora. E facíamos eso. Bueno, pois eso facíamos, e despois, como todo o mundo dicía que sí, se damos demais, pois non sabía nadie que fora o primeiro dicía que sí. Bueno, pois hai un montón deles que están desta maneira. Non quero enredar máis, pois digo as cousas que eu non me canso. Como decía antes, escuchamos o himno